y es mensajera de paz y de puro amor. Oh, blanca Navidad, nieve, un blanco sueño y un cantar. Recordar tu infancia podrás al llegar la blanca Navidad. Recordar tu infancia podrás al llegar la blanca Navidad. Santa, tell me if you're really there. Don't make me fall in love again if you won't be here next year. Santa, tell me if he really cares, 'cause I can't give it all away if he won't be here next year. Feeling Christmas all around, and I'm trying to play it cool, but it's hard to focus when I see him walking across the room. Let it snow is blasting now, but I won't get in the mood. I'm avoiding every mistletoe until I know it's true love that he thinks of. So next Christmas I'm not all alone, boy. Santa, tell me if you're really there. Don't make me fall in love again if he won't be here next year. Santa, tell me if he really cares, 'cause I can't give it all away if he won't be here next year. I've been down this road before, fell in love on Christmas night, but on New Year's Day I woke up and you wasn't by my side. Now I need someone to hold, be my fire in the cold, but it's hard to tell if this is just a fling or if it's true love that he thinks of. So next Christmas I'm not all alone, but Santa, tell me if you're really there. Don't make me fall in love again if he won't be here next year. Santa, tell me if he really cares, 'cause I can't give it all away if he won't be here next year. Oh, I wanna have him beside me like on the 25th by the fireplace. But I don't want no broken heart. This year I've got to be smart. Oh, baby, if it won't be here, Santa, tell me if you're really there. Don't make me fall in love again if he won't be here
to keep their little heads from falling in the snow. And I turn around and there you go. And Michael, you would fall and turn the white snow red as strawberries in summer. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special.
certo que isto ten os seus vaivés, íbamos razonablemente ben, agora, en canto que se disparou con esta nova variante as infeccións en toda España, pois nós temos o número máis elevado que nunca tuvemos, creo que chegáramos a 104 activos, estamos agora bastante por riba, a previsión non é que baixe inmediatamente, pero sí é certo que o ano pasado, cando tiñamos eses 104, había algunhas persoas na UCI e había xente en planta, cando agora mesmo pois hai un ou dous en planta e por outros motivos que non exactamente por o COVID. Por lo tanto, bueno, polo menos é distinto, é certo que a vacuna funciona, non como nos gustaría, porque cando nos venderon o da vacuna parecía que ao poñer a vacuna xa íbamos volver á vida normal e que xa non se iba a infectar a xente, e a xente sigue se infectando, este vacunado ou non, pero o resultado é totalmente distinto. Por iso hai moitas familias, moitas persoas que son asintomáticas e se non van facer a proba, pois non o saben, pero a realidade é que agora mesmo o que está pasando en La Liña, o que está pasando en todo Galicia e o que está pasando nunha parte importante de España. Pero confiemos en que sexa o último ano que teñamos que ter unhas restriccións deste tipo. Xa é horas, porque a verdade é que traballar ca pandemia dá o doble de traballo para todos, para todo o mundo. Para ustedes, para os políticos, para todo o mundo, porque facer unha cousa que antes se facía dunha maneira, agora pois hai que darlle moitas máis voltas, e encima non sempre sabes se vas poder facelo ou non. Nós estamos preparando unha serie de actos culturais, deportivos, etc., que non sabemos a día doxe se van poder facer ou non. Entón, estás traballando con ilusión, pero a verdade é que sin o optimismo que tiñas que ter por culpa de que non sabes como se vai poder desenrolar, por exemplo, o ano que ven a Feira do Cocido, ou tantos e outros eventos que son importantes para a Lalín porque son transversais e deixan moita vida no pobo. Bueno, queridos amigos, un ano máis xuntámonos aquí para con todas as medidas de seguridade que marca a normativa ahora mesmo, e, polo tanto, nese aspecto, pois, podemos estar razonablemente tranquilos para entregar os premios lanienses do ano. O lanienses do ano tenta de premiar aqueles que fixeron algo distinto, algo especial neste pobo. Levamos xa moitos anos premiando tanto o laniense do ano, como os colectivos, como a labor de toda unha vida. Foi cambiando, primeiro empezamos cun único premio, agora hai 3, e creo que non hai prácticamente en ningún caso ou casi ningún caso donde o premio que se dera pois non sexa máis que merecido. Este ano no de colectivos pois temos a Cruz Vermella, sin dúbida Manolo Batán, o seu presidente, Silvia, a persoa que fai que aquí no Deza, en Lalín en concreto, funcione dunha maneira estupenda a Cruz Vermella, pois son os que van a facer a recoller o premio. Eu quero felicitar a Cruz Vermella porque estas asociacións funcionan ao largo de toda a vida e ao largo de todo un ano, pero realmente cando se nota máis a súa función é cando hai un motivo como este ca pandemia. Por tanto, aí están a cantidad de persoas con necesidade que atendeu a Cruz Vermella. Na labor de toda unha vida temos, pois, para min, unha persoa entrañable porque son moitos anos traballando con el, porque Julio López Rodríguez nos chama conocido no pueblo de Lalín por Julio Correos, porque é onde estuvo a súa actividade, para nós será toda a vida Julio Correos. Eu creo que é unha persoa que demostrou que, a parte da súa profesión, que o fixo magníficamente ben, como todos sabedes, ali en Correos, pois sempre dedicoulle unha parte do seu tempo libre a botarlle unha mão a cousas que valían para todos. Eu lembrome cando con Tuno Valdés, Tuno Valdés, Pepe Quintá e Manolo Gómez, pois empezamos co que era o embrión do conservatorio, e eles eran os que tiraban por el. Eu tiñalles un apodo aos 3 que non lles gustaba moito, pero que sí que reflexaba que lles gustaba moito a música, e desde aquelas pois son moitas as cousas que fixo Julio, pero non só no conservatorio, no patronato, sino que despois na presidencia da Asociación Virxe das Dores, que creo que é unha das residencias que funciona mellor do noso país, non teño ninguna dúbida, polo menos no aspecto humano pódese demostrar. Toda esa labor de toda unha vida, eu creo que é un premio, Julio, moi agarimoso, porque demostra que o que fixeches a maiores do que che tocaba facer, pois polo menos os teus veciños cho reconocemos, e por tanto é un motivo de satisfacción que hoxe estés aquí. Luchi,
Rodríguez de segundo e de primeiro Iglesias. Luis Iglesias Rodríguez, se non me lembro, se non estou equivocado. Pero todo lo conocemos como Julio de Correos, pois por Luchi. Luchi é un pequeno... A ver, vou a poñer un exemplo que non ten, pero que si me ides entender todos o que quero decir. É o noso pequeno Leonardo da Vinci porque lle dá a todo, dalle a todas as artes e oficios. Por lo tanto, ese todoterreno que Luchi nos permite disfrutar de cousas como as aldeas de Nadal, que abrazamos con gusto desde o Concello, desde a Concellería de Comercio e máis desde o Goberno, porque entendemos que era unha posta en escena distinta e que queremos seguir potenciando, pero esa é unha das moitas cousas que fai Luchi, porque os cabecedos de Laxeiro, sin dúbida, quedarán aí para os anales da historia e algún día, dentro de moitos anos, figurarán como algo patrimonial do Concello de Lalín. E non vos quero cansar nada máis, non vos quero cansar máis, simplemente decirvos que acaba un ano cheo de tristura e de moitos sinsabores. Algún sabor tamén, empezouse a facer o CIS, que rematará a finales do ano que ven, máis ou menos, creo que vai ser unha obra importante. Estáse co Anxo Cortizo, que tamén en 4 ou 5 meses supoño que rematará. Estáse para expropiar os terreos da cuarta fase do Lalín 2000. Estánse facendo cousas na administración que nos gustaría facelas a outro ritmo, pero que non pode ser. As obras van máis lentas absolutamente todas. E algunhas, como o IDAE, como a subvención do IDAE, que foi a máxima subvención que tuvemos da historia en Lalín, 6,5 millóns de euros, notarase. Hoxe estaban xa en 2 parroquias, en Sello, non sei se tamén era en Palmou ou en Santiso. Están xa cambiando as luminarias porque se van cambiar absolutamente todas. Os 9.000 puntos de luz, gracias a esa subvención, vamos a forrar do orden de 300.000 euros ao ano que se poderán utilizar para outras cousas. Aí seguimos loitando co IDAE para poder tamén meter os edificios todos nunha subvención parecida e seguiremos intentando facer o mellor posible como goberno que somos pola conta que nos ten e porque os veciños puxéstenos aí para iso. Así que queda un ano, eu creo que ilusionante, porque dicían os romanos que despois dunha guerra, e no fondo a pandemia salvando as distancias foi unha pequena guerra, despois dunha guerra sempre ve unha etapa florecente. Por lo tanto, confiemos en que nos deixe traballar e que no ano que ven xa poidamos empezar a sacar cabeza e tirar pa diante do noso pobo, que é o que todos queremos. Por a miña parte, nada máis, desexarvos un feliz ano e seguro, eu estou convencido de que o ano que ven este mesmo acto poderemos facer, non sei se sin as mascarillas ou non, pero sí que poderemos facer con unha certa normalidade. Ou iso esperamos todos. Moitas gracias e enhoraboas premiados. Tras as verbas do alcalde, comenzamos coa entrega dos premios do Lalinense do ano. Pregámoslle ao alcalde que se quede no escenario para entregar este primeiro dos premios. O xurado, representado por unha vintena de colectivos e asociacións de todos os eidos da sociedade larinense, decidiron recoñecer no apartado de toda unha vida a Julio López Rodríguez, ao que moitos dos lalinenses coñecen e coñeceron, como dixo o alcalde, como Julio de Correos. O xurado decideu, por unanimidade, outorgarlle este recoñecemento polo continuo e intenso traballo que Julio López entregou nas últimas décadas dun xeito desinteresado en diversos eidos da vida pública lalinense, dende a cultura, a sociedade e o benestar dos nosos maiores. Julio participou activamente na vida lalinense dende o Casino de Lalín, dende a Asociación de Protección de Anciáns de Lalín, a comarca, e tamén dende o Patronato Cultural e dende a súa ben querida banda de Lalín e moitas outras actividades. Señoras, señores, o lalinense do ano 2021 no apartado de toda unha vida é Julio López Rodríguez. Convidamos
convidamos a Julio López a dirixirse aos presentes neste gran escenario para a música que hoxe o Lalín Arena. Bueno, para empezar, agradecerlle a Crespo esos elogios. Eu sei que sempre me tuvo un aprecio especial, posiblemente haya exagerado un pouco. Pero bueno, en principio, en primeiro lugar, eu quería felicitar os outros dous premiados, a Silvia, en representación da Cruz Roxa, e a Luchi. Para eles, felicidades, o meu cariño máis especial. E, por outra parte, quero expresar o meu agradecemento a todos os que me propuxeron para este galardón, especialmente os membros do xurado que foron quen me elixiron. É un honor e unha satisfacción recibir este premio. Para min é un premio especial e moi significativo, porque, como comentamos fai un pouco, aquí é un xurado plural donde participan, eu creo que todas as representacións máis significativas do pueblo. Por tanto, ten un mérito especial. Gracias a todos eles. E quero dedicarlo especialmente a miña familia. E, concretamente, a miña muller por haberme permitido dedicarlle tantas horas a este labor. Pero, bueno, alguna bronca tamén o levei. E quero tamén compartilo con todos os compañeiros do traballo que tuven a suerte de coincidir nos diversos sitios onde estuvimos traballando e que hemos dedicado con tanta ilusión, tanto cariño en esos proxectos especiales, como ben decía Crespo, que nos tiña aí un nombre que non o quixo decir, pero que era un nombre cariñoso que te animaba e te axudaba a seguir luchando aí. Estos proxectos, como digo, son os proxectos conxuntos en os distintos sitios, empezando por o ciclo musical de Lalín e terminando por a residencia onde sigo colaborando. Eu non me gusta mencionar as personas, pero sí as dúas personas que xa non están con nós e que teño un cariño especial e que foron realmente, sobre todo Tuno Valdés, un dos pioneros que empezaron alá por o ano 83 cando empezamos co ciclo musical. E un recuerdo tamén especial para Ricardo Couto, que tamén nos deixou, que traballou con tanta ilusión no conservatorio. E sin dicir que sin eles, desde logo, foi unha labor de equipo. Se non tes un equipo que funcione, é imposible legar a conseguir méritos. Desde aí, desde esa colaboración desinteresada que todos hemos compartido, creo que hemos luchado e conseguido, al menos, proxectos ilusionantes, e creo que se foron levando a cabo moitos eles. Sin eles, como digo, sería imposible conseguir o premio. Este premio tamén é voso. Un abrazo a todos e quero compartirlo con todos eles. E nada máis, Susana. Mantendo, alcalde, por favor, quédense vostedes aí. Van ao final. Julio, por favor, pregámoslle que se quede no escenario e ao remate facemos unha foto desa familia entre todos, mantendo, eso sí, esa distancia de seguridade sanitaria. Convidamos a subir ao escenario a tenente de alcalde, Mari Paz Pérez, a Sorei, que vai a facer entrega do seguinte galardón, da seguinte distinción. Continuamos, como decía, co segundo dos premios da noite. En tempos de pandemia, de dificultades sociais e sanitarias como as actuais, non podía ser menos que un dos colectivos que centran a súa atención no coidado aos demais e que procura o benestar da sociedade fose un dos elexidos. Os membros do Xudaro decidiron outorgar o premio Lalinense do ano no apartado de colectivos a Cruz Vermella en Lalín, un colectivo que no ano 2021 pero tamén no ano 2020 destacou polo seu traballo colaborativo a prol de veciños e colectivos e en coordinación coas administracións para axudar a todos aqueles que por motivos estruturais e tamén pola pandemia tiveron que pasar a trancos e sufrir dificultades. Miñas donas, meus señores, señoras e señores, o Premio Lalinense do ano no apartado de colectivos recaeu en Cruz Vermella de Lalín. Recolle o premio Silvia Vázquez Presas, coordinadora da Asamblea Local de Cruz Vermella en Lalín.
Poñedvos un poquinho para ali, para que os fotógrafos poidan, os compañeros gráficos poidan facer a súa laboura. Moitas gracias. Convidamos a Silvia Vázquez a tomar a palabra en nome de Cruz Vermella en Lalín. Boas noites a todas e todos os presentes. Gustaríanos comezar esta intervención agradecéndolle ao xurado a consideración que tiveron ao otorgarnos este premio de Lalinenses do ano. Dende Cruz Vermella, cremos que esta mención representa o premio ao esforzo, ao traballo ben feito, ao valor do equipo, á solidaridade e, sobre todo, á esperanza de que un mundo mellor é posible. Grazas. Aproveitamos, ademais, a ocasión para felicitar aos demais premiados desta edición e darlles a nosa enhoraboa pola súa contribución á mellora do noso pobo de Lalín. Para nós é unha gran honra recibir este galardón e sentímonos moi orgullosos e felices polo recoñecemento. Grazas a Amelia Ferreiroa por propoñernos. Sempre contamos co seu apoio e coa súa compañía ao longo de todos estes anos en Lalín, estando constantemente ao tanto da nosa labor e axudándonos a difundila. No 2014, Cruz Vermella comezou unha nova etapa en Lalín grazas á cesión dun espazo por parte do Concello no Lalín Arena, co respaldo ao longo destes anos de máis de 400 persoas socias. A elas tamén lle queremos agradecer o seu apoio e contribución á nosa entidade ao longo de todo este tempo. E, por último, temos que destacar sobre todo a figura do noso motor, a nosa razón de ser, a nosa esencia, que son as voluntarias e voluntarios de Cruz Vermella Lalín que hoxe están aquí presentes e nos acompañan cada día para estar cada vez máis cerca das persoas e conseguir o noso obxectivo de ser mellores. A todas e todos vós, grazas de corazón. Antes de ir co último premio da noite, pregamos ao Conselleiro de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria, Román Rodríguez, que subo ao escenario deste Lalín Arena para a entrega do Premio Lalinense do Ano. Como lles decía, imos con este último premio da noite, que non recoñecemento, porque me consta que algún recoñecemento máis haberá ao longo deste acto. O Premio Lalinense do Ano, outorgado polo xurado dos premios de xeito unánime, recoñece a creatividade, a entrega, a solidaridade de Luís Iglesias Rodríguez, ao que a gran maioría dos lalinenses e moitos de fora coñecemos como Luchi. O xurado quiso recoñecer traballos neste ano como as aldeas de Nadal ou os cabezudos de Laxeiro, pero tamén a actividade empresarial que leva a cabo coa súa dona e un grupo de amigos en Tagui, e que no eido dos eventos está levando o nome de Lalín por toda a xeografía galega, con un marchamo de calidade e originalidade, sempre vencellado ao noso concello. O xurado tamén quixo recoñecer o traballo que Luchi fai no mundo dos títeres e das marionetas, na restauración de figuras ou no eido solidario que, aínda que o fai dun xeito discreto, acaba deixando unha importante pegada pública. Señoras, señores, o lalinense do ano 2021 é o artista e creativo lalinense Luchi, Luís Iglesias Rodríguez, ao que convidamos a subir ao escenario para recoller o premio Lalinense do ano 2021. Convidamos a Luchi a dirixirse aos presentes, agardo que un pouco máis tranquilo que cando lle comunicou o alcalde a elección do xurado que dixo que lle asaltaron os nervios todos de golpe. Bueno, moitas gracias a todos por estes agarimosos aplausos. A verdade que é un placer e unha honra que o neto do Ruzo e de Consuelo me entregue este galardón. Unha persona que aprecio e admiro moito. Este é un momento para os agradecementos.
Agradecer aos veciños e veciñas de Lalín que me deran este premio tan singular, tan sentido. E, como non, pois agradecer a toda a xente que fai e que fixo que eu hoxe estou aquí recollendo este premio. E familia, amigos e compañeros de traballo que me aportan todos os días grandes cousas. Cando Xosé Crespo me chamou para darme a noticia, me quedei así un pouco noqueado. Pero cando volvín en min, as primeiras persoas que me viñeron á mente foron as que xa non están con nós. A miña nai, o meu pai, a miña irmá Chus. Xente na miña vida fundamental. Son pilares que me ensinaron grandes cousas. Miña nai, o valor do traballo, do sacrificio, de que daí se sacan cousas, pero sempre con esa alegría que a caracterizaba e, sobre todo, ese amor que tiña que era inacabable. Criou a 7 fillos, deulle amor a todos, a cada un o seu. O meu pai, ese pensamento crítico e as ganas de saber, esa inquietude polo saber. E da miña irmá Chus, a miña irmá Chus para mí foi como a estrela polar. Desde pequeno xa me sentín profundamente magnetizado por ela e imprimiu en min valores que hoxe perduran, como a solidaridade, o compromiso ca familia, compromiso cos veciños, compromiso co país e despois ese espírito inquebrantable, esa fortaleza. E, como non, a miña familia que me acompaña aquí, unha familia que para min simboliza un buque. Facemos xuntos un viaxe na vida e para min son a miña fortaleza, a gran fortaleza. Hai un dito que di que si queres chegar rápido, camiña só, pero si queres chegar lonxe, camiña acompañado. E eu camiño acompañado ca miña familia. E, como non, a miña pequena familia, esa familia nuclear, esa familia de 3, que por ser pequena non quere dicir que sexa menos, senón todo o contrario. Para min é o cerne da miña vida, ca que comparto todo, absolutamente. Miña parella Isabel, unha muller extraordinaria que me aporta, é como o meu gran apoio. Eu, sin ela, sería a mitade ou menos, incluso. E compartimos, moitos proxectos xuntos, pero compartimos un proxecto moi especial. O noso fillo Gael, que nos aporta tamén moita alegría, esa vitalidade, esa ganas de facer un Lalín millor e un mundo máis xusto. E nada máis, solo quería compartir este premio. O Naranxo, ademais, é un personaxe que me fascina. Solo quería compartir este premio con todos os lalinenses e lalinensas que traballan por facer un Lalín mellor, que sempre están aí, que son orgullosos do seu, pero que moitas veces non son visibilizados. Eu teño o privilexio de ter un traballo que se visibiliza moito e por eso quería compartir con eles, con esa xente que fai un Lalín mellor, que son orgullosos do seu, quería compartir este premio. Bueno, pois viva Lalín con razón ou sin ela. Para concluir este evento, convidamos ao conselleiro e veciño Román Rodríguez a dirixirse aos presentes. Bueno, moi boas tardes, alcalde, membros da corporación, directora xeral, delegado da Xunta, premiados, sobre todo premiados, membros da banda de música e persoas que nos acompañades en este acto. Bueno, a verdade é que a historia de Lalín, a historia recente, a historia democrática de Lalín,
con problemas, con dificultades, con momentos millores e peores, é obxectivamente unha historia de éxito. Se miramos cara atrás, vemos como fomos capaces de ir mellorando e ir colleitando moitos éxitos en diferentes ámbitos da vida, na música, no deporte, na empresa, na cultura, en moitos ámbitos da vida. Detrás destes ámbitos hai persoas como as que hoxe premiamos aquí, persoas que traballan, que pensan moitas veces nos demais e que, en certa medida, como ben dicía Luís, pois son un orgullo para todos e temos a obriga moral pois de recoñecedos e de facer que estas persoas que traballan a favor de todos pois poidamos visibilizados e poidamos estar orgullosos deles. Lalín ten a sorte de ter un bon número de persoas que ao longo de moito tempo, tamén no presente, estou seguro que tamén no futuro, son boas persoas, traballadoras, valientes, emprendedoras, solidarias, tamén moi solidarias. De feito, hoxe, dous dos premios que damos teñen moito que ver co feito de ser solidarios. A Cruz Roxa, por suposto, a agrupación da Cruz Roxa, non hai nada máis solidario que a Cruz Roxa. Aquí hai moitísimas persoas que dedican unha parte do seu tempo libre, a axudar aos demais. Sempre a axudar aos demais, pero sobre todo nos momentos difíciles, esa axuda é máis necesaria que nunca. Axudan a quen máis o precisa e o axudan a cambio de nada. É certo que a Cruz Roxa é unha das marcas máis coñecidas, máis recoñecidas, máis queridas, máis respetadas e máis prestixiosas do mundo. E ten un papel fundamental ao longo de moitísimos anos en todos os países do mundo na axuda pois aos máis desfavorecidos, na axuda ás persoas que máis o precisan, en un traballo solidario. E creo que é un premio sobradamente merecido. Tamén no ámbito da solidaridade, aínda que é moi difícil clasificado nun só ámbito, é o premio de toda unha vida, que recae en Julio. Julio é difícil de definir. Ten un nombre, pero ten moitos apellidos. Aquí xa se dixeron, porque é Julio de Correos, pero é Julio do Casino, é Julio da Residencia, é Julio do Patronato. Ten unha actividade absolutamente polifacética. É unha das persoas que se involucra, é un xogador de equipo. Nunca foi pois Messi ou Ronaldo, pero foi pois o máis parecido a Modric, que pode ser unha persoa. Colabora, axuda, sempre dá un bo consello, sempre ten e pensa en sumar e en construir, e realmente para compactar un equipo e para que funcione fan falta persoas como Julio. Eu tiven a sorte e a honra de traballar nalgúns desos múltiples equipos nos cuales ele participou. E teño que dicir unha cousa. Nunca oín a ninguén falar mal de Julio. E mira que se involucrou en moitísimas actividades da sociedade civil. Bueno, a veces se critica por unha cousa. Se critica por ser demasiado do Barça, por ser demasiado culé. Nadie é perfecto. E, obviamente, Julio ten ese defecto. Non hai que facer. Bueno, é do Ladinense do ano, de Luchi. Eu teño que confesar que eu non lle chamo Luchi. Eu chamolle Luís. Somos primos. Pero tamén vos podo confesar a todos que non tiven nada que ver, absolutamente nada que ver, pois no seu nomeamento, no seu merecido nomeamento. Luís é unha persona creativa, ten unha enorme creatividade. Eso é indiscutible, as persoas que o coñecen o saben. É un manitas. Ademais, hoxe descubrín que tamén é orador. Creo que tamén é unha gran virtude. E ten un don.
ten un don que hipnotiza aos nenos pequenos. Eso é unha virtude. Moi poucas persoas teñen esa capacidade de abducir pois, aos nenos pequenos e de tamén a veces liberar aos pais cando están cerca del. E iso demostra pois, que hai un don especial. E creo que é un home con sorte. É un home que ten sorte, porque fai e traballa do que lle gusta. E, ademais, fai disfrutar aos demais. Co cual é unha grandísima sorte. Facer o que a un lle gusta e que os demais disfruten co que ti faz. Eso realmente pois, é unha grandísima sorte. Tamén quixera darlle os parabéns aos membros do xurado. Non é fácil ser membro dun xurado cando hai que tomar unha decisión, porque este e non aquel, porque aquel e non este. Ao final, ao longo de moitos anos, se foron tomando moitas decisións e nomeando moitos lalinenses do ano. Creo que en xeral se acerta sempre. No ano pasado, no anterior, nos anos que ven. Porque se recoñece a persoas ou a colectivos que traballan a favor de todos e a favor do noso pobo, a favor de Ladín. E, en definitiva, creo que, volvendo a mirar atrás, volvendo a esta pequena historia, a nosa pequena historia, a historia da democracia, se quere, onde Ladín demos un paso adiante, creo que tremendamente significativo. Detrás deste paso hai a suma da acción de moitas persoas, como as que hoxe premiamos, de moitas persoas que serán premiadas no futuro e de moitas persoas que foron premiadas no pasado. Temos feito moito, tamén queda moitísimo por facer. Pero creo que con esta actitude de superar os retos, creo que en certa medida estamos pois recoñecendo o bo traballo, estamos e debemos estar orgullosos das persoas que, como os que hoxe recibides estes merecidos premios, o facedes todos os días. Para rematar, afondar no que dixo o alcalde. Estamos en festas, son unhas festas entrañables para estar ca familia, para estar cos amigos, pero temos unha situación tremendamente complexa, unha situación sanitaria tremendamente difícil, e eu só vos pido a todos que respetemos as normas sanitarias que nos recomendan as autoridades, que teñamos sentidiño, que traballemos e que fagamos a nosa vida, tamén compartamos a nosa vida con prudencia, que o fagamos ben, porque é a mellor forma pois, de superar entre todos esta situación tan complexa na que estamos vivindo. Boas festas a todos, disfrutemos todos das nosas familias, dos nosos amigos, e disfrutemos tamén pois, do concerto que hoxe nos vai dar a banda de música. Onte mesmo aquí actuou a banda de Viratuxo, un concerto fantástico. Fai uns días, eu ese non puden ir, tamén a banda de Moimenta fixe un concerto fantástico, e os agrademos que estes grandísimos músicos pois tamén nos regalen un gran concerto. Bo Nadal e boas festas. Rematada a cerimonia de entrega de premios, pregamos as autoridades que se sitúen no centro do escenario para facer a foto de familia para os compañeros dos medios de comunicación. Pregamos aos premiados que baixen e que o alcalde e o conselleiro que se queden no escenario para facer entrega de un detalle, concretamente ao director da banda de Lalín, ao director David Fiuza Souto, que requerimos xa neste escenario, que imaginamos está por bambalinas todavía, que xa se achega ata este punto.
aí ven xa unha xornada especial. Non escoitaba desde atrás, decía o alcalde de Lalín e o conselleiro de Cultura van a facer entrega de sendos agasallos ao director da banda de Lalín, a David Fiuza Souto, que hoxe será momentáneamente a última ocasión en que dirixa a banda de Lalín como director titular. Rematado o acto dos lalinenses, permítanme mínimamente darlle as gracias en nome da Alcaldía a presencia do delegado da Xunta de Galicia en Pontevedra, a Luís López, a Cristina Pichela, a directora xeral de Xuventude, Antonio Crespo, ademais de os membros da corporación que están formando parte do público nesta tarde noite. Rematado o acto dos lalinenses, miñas donas, meus señores, grazas pola atención que nos prestaron. Quedan vostedes co concerto de Nadal da banda de Lalín.
Hola. Sí. No. Hola, boa, sí, agora funciona. Bueno, non vou a producir moitas palabras, que agora o importante é a música, pero sí algo quixera comentar. Temos preparado un programa de música americana, neste caso, pero bastante conectado dunha maneira ou de outra co Nadal. Isto que acabamos de escoitar é unha peza do compositor americano Eric Whittaker, que además de compositor é modelo. Se o buscades ora por Google e vedes algunha foto del, é guapo, bastante guapo. Gana tantos cartos de facer obras como de facerse ver por aí, non? Bueno, esta peza fermosísima chamase October e intentaba un pouquiño describir as sensacións que pode producir o outono, basándose un pouquiño nos compositores románticos ingleses como Elgar ou Vaughan Williams, pero cunha linguaxe máis moderna. É unha peza moi axeitada, quixen integrala hoxe no repertorio, quizáis, porque como hoxe teño que pechar un ciclo como director da banda, pois é un pouquiño esa simboloxía do outono, non? Algo que se ten que rematar de maneira forzada ou natural, depende un pouquiño de cada caso, non? Pero un pouquiño eses sentimentos de nostalgia, non? De cando un remata algo, aínda que non quere. A continuación, vamos a interpretar a Sinfonía número 6 de James Barnes. É tamén un pouquiño anecdótico, non? A primeira vez que tiven o grandísimo placer de dirixir esta maravillosa agrupación, interpretamos a 7ª sinfonía do mesmo autor. Pois dixen, pois desta volta vai a sexta, a ver se así estes puntos e a parte siguen funcionando hasta a sinfonía número 1. E a sinfonía número 6 está dividida en 3 andamentos, é unha sinfonía moi lírica, tanto o primeiro como o segundo andamento, con moitísimos solistas, e tamén se deixa sonar toda a banda. E ao final, o terceiro andamento é unha especie de contraste con moitísimo vigor.
2021, un ano importante para o repertorio da banda. No ano 1921, fai xusto 100 anos, naceu Alfred Reith, compositor americano, un dos máis internacionais e de todos os tempos, con máis produción para a banda e dos máis tocados, tamén dos que mellor escriben, incluindo todos os tempos nos que se escribiu música para a banda. Del vamos a interpretar, como non podía ser de outra maneira, neste ano 2021, unha obra del. E está moi conectada coa temática das datas, pois chámase A Noite de Reis. Está basada e inspirada na propia comedia romántica que Shakespeare escribe para a 12ª noite despois de Noiteboa, que vai a ser a Noite de Reis. Divídese a obra musical en 5 andamentos, 5 partes moi breves, que van contrastando. Unha primeira marcial, moi alegre, unha segunda que é unha especie de aria lenta, como se fose música de ópera de Puccini, volve outra vez unha parte terceira un pouquiño máis movida, máis esquerzando, que é o que chamamos os músicos, máis divertida. A cuarta volve ser unha especie de aria operística e remata de novo con esa parte xovial que intenta celebrar unha doble boda. O argumento da obra de Shakespeare non vos lo vou a contar porque non o entendo nin eu. É un triángulo amoroso que todo o mundo se acaba liando con todo o mundo e están disfrazados, entonces non saben quen é ninguén, pero a música é maravillosa, igual que a obra de Shakespeare.
Boas noites. Boas noites. Parabéns, antes de nada, aos premiados, a Julio, moi especialmente pola túa labor no patronato, a Luchi, a Cruz Vermella. Só me sabe mal unha cousa, que cada ano só se poida premiar a un grupo, a un colectivo, a unha persoa, porque todos vos mereceríades ter levado este premio moito antes, estou seguro. Teño que falar agora, nos últimos anos, que sí que me dirixín en moitas ocasións ao público, casi sempre con un toque simpático, pero non buscado, senón porque falo e saen as cousas e xa está. Pero agora cóstame un pouquiño, porque non quero falar demasiado, non debo, non podo, e ao mesmo tempo é tanto o que me gustaría dicir, porque tería que dicir todo o que están sentindo estas 80 persoas que hai detrás de min. Neste día é un día triste e que non pode ser triste, ainda por riba. É tan triste que non podemos estar tristes. É triste porque, efectivamente, é o último concerto con David Fiuza como titular nesta etapa, porque volverá. Volverás. Sí, dixo que sí, diante de todos. Entón, sí que estamos un pouco tristes, pero claro, non podemos estar tristes realmente porque é por unha moi boa nova, porque sigue progresando na súa traxectoria, porque eso que din de carreiras meteóricas, pois el xa está dando varias voltas ao universo, está en varias dimensións. Gustoume moito as intervencións dos premiados, porque todos fixestes referencia a un mesmo concepto. Falabades de equipo, falabades de familia, falabades de unión, e precisamente todos esos valores encárnaos David como a ninguén, que soupo facer desta familia, desta banda, unha gran piña, todos, cada un dos músicos, uns con máis nivel, outros con menos, uns con unhas tendencias, outros con outras, uns con unhas ideas, outros con outros, pero baixo a súa batuta parece que todos soamos ao mesmo. Bueno, esa é a idea, a veces soamos así como podemos, pero esa é a idea. Entón, bueno, pois, que podemos dicir de David? Xa o vedes, cada palabra que di está nos dando unha lección magistral. É un continuo aprender desde que o día 30 de outubro do 2019 se puxo por primeira vez diante da banda, xa como titular, foi continuamente aprender de cada palabra, de cada concepto, de cada xesto, de cada detalle, porque el xa non é só o que valga a nivel profesional, senón esa calidade humana, esa sensibilidade, ese agarimo, tanto da que ele este baixo de ánimos, sempre consigue sacar o mellor de nós, sempre nos busca ese sorriso. Entón, é que estou falando para el e teño que revirarme así. David, ven por aquí máis cerca.
Ti sabes que fai moito que eres parte da historia desta banda. Sabes que fai moito que eres parte da familia desta banda. Contigo, e grazas a ti, esta banda é máis grande, non en número, si en dimensión. Estamos tan sumamente agradecidos, que non hai palabras que che poidamos dedicar. Simplemente poderíamos poñerte a ti aí na porta e un por un darche un abrazo e un montón de bicos e é todo o que che podemos dar, todo o noso agarimo. Non é que sexas parte desto, é que eres parte de todos e cada un de nós. E grazas polas túas mans, porque... Isto foi a traición. Sempre na nosa retina quedarán as túas mans, e mentres tanto, mentres non volvamos ver a túa silueta aí, pois queremos que teñas este detalliño de parte da túa banda. Mirade, como é unha mágoa que apenas quedan agora 3 minutiños de música, pois igual podemos repetir o concerto enteiro, así nunca se acaba. E seguimos, concerto con David. Non sei se nos quere dirixir unhas palabras. Para nós, todo o agradecemento da banda, do pobo. É unha pena que nacera 15 kilómetros máis alá, porque el merecería un premio tamén lalinense do ano. Bueno, a verdade é que pouco podo dicir porque se me poño a falar e expreso todo, pois teñovos aquí unha semana. Xa yo dixen tamén a mañá aos músicos, pero resumindo moitísimo, non? Si, eu son aí das Cruces e, dende que empecéi na música, coñecín o que se facía aquí, a figura de Marcel, que foi o meu profesor, empecéime a interesar moitísimo por esta agrupación. Entonces, nunca o desexei como algo que quero conseguir, pero sí que soñaba con que sería o meu soño algún día ser o director desta banda. E afortunadamente, pois, tuve a grandísima sorte de durante 2 anos ter a oportunidade de estar con toda esta xente que vale infinito, tanto polo que valen día a día como pola traxectoria que respaldan e polo traballo que fixeron sempre. Entón, para min foi unha aprendizaxe continua, día tras día, e ilusión tras ilusión. E iso non hai nada que o pague. É unha aprendizaxe que queda para sempre. Ademais, dáse tamén a circunstancia de que, bueno, sí, estiven en máis agrupacións como director titular, pero o presidente da banda de Lalín é o meu mellor amigo. Eso pasa unha vez na vida, e nada máis, que é Álex. E con el non é solamente desde a perspectiva de que sexa meu amigo. Con el é todo absolutamente facilísimo. Máis fácil, imposible. Calquera proposta, están todas as solucións posibles. Calquera inquedanza, todo está enriba da mesa para traballar. Eso é inmellorable. E realmente, el merece un recoñecemento xigantesco. El é o lalinense de todos os tempos, sin duda ninguna. Obviamente, vamos pechar o concerto con unha peza que é un capricho que quería programar porque a peza vale e porque a ocasión o merece. É o Alalá de Balbino e a Muñeira de Neira Vilas, que o propio Álex compuxo. Ademais, bueno, queríalle deixar un recordo como compositor, como presidente, como amigo, porque como presidente non solamente fixo as cousas de presidente, senón que se fixo falta tocar outro instrumento, tocou, non se fixo falta facer un ensaio porque eu non estaba, fixo. Quero que teña un recordo desta situación que incluso os músicos da banda, unha vez que vexan o agasallo, saberán do que fan.
Ele é clarinetista, pero houve unha ocasión xusto ano pasado que estuvemos tan apurados que tivo que tocar a frauta traveseira. Estuvo unha semana e pico estudiando como a un tolo e ao final conseguiu tocala. A figura é unha frauta traveseira.
Need you, Christmas. Oh, how I miss you the most. Greetings from loved ones and lovers under mistletoe. If you're young, if you're old, we all wait to be told. Just a simple phrase.